miércoles máis, unha nova concentración diante do hospital. Acabamos de escoitarvos que esta semana, por desgraza, non hai novas. Contádenos un pouco o que aconteceu ao longo desta semana. A ver, novas hai, o que pasa é que por riba non nos gustan. Novas hai porque son a presentación da mesma moción que se presentou no Barco en outros concellos, e que é sistemáticamente rexeitada polo Partido Popular e polos seus axudantes, por decirlo así. Nos vimos como se rexeitou no bolo, que entendíamos que podría pasar polo enfrentamento visceral que teñen xa a oposición e o Concello, que entón, bueno, era asumible, pero na Rúa, a verdad, que sorprendeu-nos tamén a postura do Rúa, acusándonos de manipular, dicindo en algún caso que os médicos mentían, si non é un experto a que vota, cosas así. Entonces entendemos que sí, que non é unha cuestión. Nós non politizamos nada, nós somos sindicalistas, nós, como dixo o compañero, non ganamos nada. Personalmente, nos obriga a defender os traballadores. Podían estar sin facer nada e cobrando, pero tamén somos ciudadanos de Valdeorras e os nosos fillos, os nosos pais e nos queremos ser atendidos aquí, entón moito máis non hai. Imos cambiar, non, Vítor, o traxecto, porque sei que vamos a topar a cabeza con rabo. O paso xa, Vítor. No, a ver, como ben decías ti, hai grabadas intervencións que fixamos aquí tanto compañeros Suso como eu. A ver, nos, desgraciadamente, cando hai novas, últimamente son novas para mal, non? Aquí hai unha realidad que é que hai xente que espera 14 meses, hai xente que espera 11, hai xente que vai a facer unha radiografía a Ourense, porque aquí lle dicen que como non hai especialista, porque pues, xa fai ali, porque pa unha simple torcedura de muñeca, pois hai que ir a Ourense, esa é a realidad. E non é unha cuestión que nos inventemos, como decíamos, nós ao fin e ao cabo somos as organizacións sindicais que estamos representadas na Xunta de Personal, representamos os traballadores da sanidade do distrito de Valdeorras. Pero evidentemente tamén somos cidadanos desta comarca e vemos que, independentemente de que a situación laboral como tal se defende, se fai por outro lado, a situación social é a que é. Ahora mismo preguntábamos quanta xente estaba na lista de espera da lista de espera. É dicir, quanta xente hai esperando que o chamen para darlle vez. Bueno, pues un porcentaje alto de 200 o 200 e pico personas que estaban aquí estaban en esa situación. Entonces, nos o que decimos é que isto é unha cuestión política, evidentemente. Quen ten o mando nesta situación é alguén que foi elexido políticamente. A nós non nos doen prendas ni nos caen os anillos porque nos digan estas cuestións. Ahora, o que si non é certo é que as organizacións sindicais que estamos na Xunta de Personal non manipulamos a nada. A realidade é que si nos mentimos, que presenten probas claras e verdadeiras de que o que decimos non é mentira. Pero si é moi sencillo, é moi sencillo. É moi sencillo que nos digan se durante unha guardia dun traumatólogo, dun ciruxano, dun ginecólogo, etc., se fan intervencións importantes, se iso é así, cada vez que haxe, que vos chamen á prensa e que se vexa que se fan. Pero a realidad é que non se fan, porque fan falta dous especialistas para fazer casi todas as intervencións. O único que fan aquí é ter un cartel de decir temos de garda un especialista. Porque a realidade é que o paciente acaba no Ourense. E é lamentable que chega a ambulancia que levou a Ourense e o paciente detrás no coche para que vexe aquí. Esa é a realidade. E se iso é politizar, pois moi ben, pois encantado, moito gusto. Tampouco nos den as prendas de que sea certo. Ahora, si está claro que nós defendemos o que defendemos. Defendemos a sanidade pública e unha sanidade de calidad que sea unha sanidade onde todos os cidadáns teñen os mesmos dereitos. Claro. E non sei que non gostemos. E nos digan o que nos digan, nos acusen de politizar, nos acusen ou nos digan que nos extralimitamos das nosas funcións, nos dá igual. Chegou o momento que decidimos que imos defender a población de Valdeorras, porque tamén nos defendemos a nós mesmos. Entón, ustedes politizan o que che dé a gana, nos dá igual. Ustedes se extralimitan, só se teñen que defender os traballadores, pois non. Home, xa está, ten un límite, claro. Home, é lamentable que un alcalde diga que a Xunta de Galicia está xestionando de forma maravillosa o hospital do Barco, cando todo o mundo sabe que eso non é certo. E é deixar na estacada os seus conciudadanos da rúa, neste caso, pero tamén os conciudadanos das comarcas que compoñen o distrito de Valdeorras. Desde logo, desde o meu punto de vista, é bastante denigrante. Todos sabemos o que pasa, todos o sabemos, querámoslo ver ou non o queiramos ver.
Otro punto, con esto rematamos. Acababais de decir que va a descambiar o recorrido da manifestación. Tédelo sí. Claro ou ainda hai que axustar con ti? Empezar a ver voces que din que o recorrido que temos plantexado pode facer que a manifestación non se dé movido porque a cabeceira tropece con a que ainda non saiu porque é corto, non? Entón... Sí, a ver, hoxe tivemos reunión de xunta de personal para falar deste tema. Baraxamos varias posibilidades e a posibilidade que saliu pois cambia o recorrido. Non é un cambio sustancial porque o barco que é tampouco é unha cousa do outro mundo, pero sí que como todavía non solicitamos os permisos ni nada por estilo. Comunicamos o cambio de tal, pois nas próximas reunións daremos a hora fixa e o recorrido definitivo. Oxalá sexa certo que houbera tropezado a cabeza con gol. Esperemos que si. Moitas gracias.